Moi en primeira man é cal é a nosa primeira lingua. Iso só é unha, non pode discutir ningunha plataforma, non pode discutir ningún partido político, nin ninguén, por moi preto que lle poña a cámara da súa cara, porque a moitos póñenlles e moitas. Parece, señores, que nos acompañan neste vídeo, que nos queren cortar a nosa lingua raíz, a nosa primeira lingua, a primeira que temos que defender, porque sabemos que, primeiro, porque é a nosa, segundo, porque non está en igualdade de condicións coa outra lingua que tamén opera en Galicia. Xusto nese momento é cando nos veñen dicir que temos que prescindir dunha das linguas que a nosa máis necesaria, a que máis nos marca e a que máis nos identifica no mundo. Evidentemente, aí eu creo que aí sí que se pode falar ou de intereses espurios ou de ignorancia. O resto, eu creo que non procede que entremos, porque ao final é remover cuestións do pasado, non? Pero eu, para coñecer o presente hai que falar do pasado, e cando falan vostedes que foron capaces de crear isto que lle gusta tanto a vostedes, que é o relato, ese relato da ruptura do pacto da lingua. Aquí o único que propuxo un pacto no ano 83 foi o Partido Popular, que aprobou unha lei, vostedes se sumaron, no 2004 un plan xeral de normalización lingüística ao que vostedes non acudiron a ningunha reunión e se sumaron ao final, a última hora, e de reenganche. Unha ruptura do acordo no ano 2007, cando vostedes aproban o decreto no ano 2007, o goberno bipartito, donde o Partido Popular se cae dese acordo por unhas cuestións dun informe que poñía en cuestión ese decreto e que vostedes aprobaron igual. Aí foi donde empezou o problema, e no ano 2010, para resolver ese problema unilateral que creou o bipartito, se aprobou ese decreto do 2010 que vostedes cuestionan. Esa é a realidade, esa é a historia. A partir de aí ven o relato de cada un e podemos contar como queiramos. O que vamos a facer agora, 20 anos despois, eu creo que é o camiño correcto. Sentarnos, negociar, falar, entendernos e chegar a acordos, que é o que nos importa polo ámbito da lingua. Eu, sinceramente, teño.